¿Qué tal? ¿Cómo están? Un placer acompañarles. Bienvenidos. Aquí estamos como todos los días, de lunes a viernes en el espacio en portada, como siempre en Telemiño. Arranca el tercer mes del año. Es viernes 1 de marzo y por delante unos cuantos minutos para charlar de la actualidad. Como siempre, lectura de titulares y después escuchamos las opiniones de nuestros invitados hoy. Tengo el placer de saludar a Iago Tavares. ¿Qué tal, Iago? Muy boas. Muy boas, Antonio. Placer que tengo también de saludar al tocayo Antonio Turitiño. ¿Cómo estás, Antonio? Hola, muy buena tarde. Un placer. Y al colega periodista Lalo Pavón. ¿Cómo estás, Lalo? Muy boas. Un placer. Lectura de los titulares. El primero de ellos, pues un poquito más de desembolso para pagar un producto básico como es el pan. Dice el principal tema del periódico: el precio del pan sube a partir de hoy en los despachos ourensanos. La barra se encarecerá entre 5 y 10 céntimos según los panaderos, que lo atribuyen a la subida de los costes de producción y plantean abandonar rutas de reparto en los pueblos. Vamos ahora ya a la fotonoticia. Ensayo en Vilamarín. La clase de hoy, una boda con su banquete, una boda simulada con su posterior banquete. Este sí, de verdad, sirvió ayer de ejercicio práctico y a la vez de demostración de lo aprendido a los alumnos del Centro de Formación Profesional de Hostelería de Vilamarín. En la imagen, el momento del enlace teatralizado. Tenemos más temas en la portada. Por ejemplo, Abanca lanza B100, un banco digital que premia hábitos de vida sanos. Cambiando de asunto, el Supremo abre una causa penal contra Puigdemont por terrorismo. Le atribuye un liderazgo absoluto a las acciones de Tsunami. También la instrucción judicial señala a Ábalos como mediador en la trama Coldo. Y ya en el apartado más noticias, 3 apuntes. Un conductor de 80 años de Carballeda de Avia fallece en un choque frontal. También 4 detenidos en Arrúa por talar árboles ajenos para vender la madera. Y por último, 23 vecinos de un pueblo de Vilamartín llevan un año sin teléfono. En lo alto de la portada, el exconsellero Ángel Mario Carreño estuvo ayer en el Foro La Región. El entrecomillado para resumir su ponencia: conseguí por primera vez que un alcalde de Coalición Galega pasara a Alianza Popular. Hoy con el periódico, ejemplar de la revista Arquitectura para mayores, dice el titular. La protagonista de esa portada es Paz Martín, ahí la tienen en esa pequeña fotografía. Asuntos todos ellos que forman parte de la primera de este viernes, día 1 de marzo del 2024. Estos son los temas y a partir de ahora, como siempre, los comentarios. Arrancamos por Iago y después por Antonio y también por Lalo, pedirles una reflexión sobre el coste del pan, producto básico y de primera necesidad, que revela pues un horizonte de rentabilidad muy complicado para el sector, que dice verse obligado pues a repercutir en el cliente, en el consumidor, pues ese coste. ¿Qué opinas, Iago? Bueno, no pan como nos demais sectores, non? É dicir, que os costes de produción dos produtores, de quen elabora, disparáronse e despois, aínda que en moitos casos incrementouse o que o consumidor final pagamos, eso non compensa a quen os produce, non? Falamos destes movimentos que está habendo de gandeiros, pois é un pouco o parecido, é dicir, que non se analizan, non se determinan os costes de produción e en moitos casos están vendendo a perdas, ¿no? A esa falta de determinación, algo que está prohibido, por certo, na lei de cadea alimentaria. E despois tamén hai un problema nesta reflexión, neste artigo que trae o seu xornal, e é que, claro, que a moitos panadeiros, a moitas panaderías, non lle compensa ir ao reparto por o rural, o cual é un problema grave, porque o problema grave non é só, que tamén o é, que no rural podan existir postos de traballo, que exista unha actividade económica, non, sino que tamén teñen que existir servizos, e servizos básicos, como pode ser a alimentación, como pode ser o pan, ou incluso tamén ven aquí a propósito de entidades financeiras que tamén están desaparecendo do medio rural, incluso despois financiados por a Xunta de Galiza, el transformarse en caixeiros, non? Eu creo que sí é un grave problema para o reequilibrio territorial e, sobre todo, para a producción e actividade económica no país, non? Bueno, ¿y qué opina Antonio? Desde la perspectiva de un consumidor, pero también desde la perspectiva de una persona que trabaja en el sector. Hombre, no es que sea panadero, pero en su condición profesional de vigilancia y de control de asuntos que tienen que ver con la alimentación. Sí, é un tema que xa temos trasladado aquí en diferentes ocasións, como a repercusión dos precios
finalmente non se reparte de un modo obxectivo e proporcional. O tema do pan non é o máis acaído para isto, pero outro día víamos como, por exemplo, o tema da carne, os produtores de carne estaban producindo a perdas tamén, etcétera, porque hai un espacio que se produce un estrangulamento, a oferta é moi abundante, a distribución é moi escasa e outra vez os consumidores volven a ser moitos. Entón, na cadea de distribución é onde quedan a maior parte dos beneficios, e isto estrangula ao sector productor, no caso do pan, menos porque hai moitos máis despachos, etcétera, etcétera, pero choca con unha suerte de produto alimentario que se comercializa baixo a denominación de pan, con moi pouquísima calidad, eses pans ultra refinados, eses produtos moi pouco sanos, que son moi pouco aconsellables desde o punto de vista da saúde, e probablemente un bo escaparate este para facer unha chamada á xente que consume un produto alimentario, a importancia que tenga de consumir pans morenos, pans que leven fibra, pans que sexan de fariñas integrales, etc., frente a eses pans de fariñas ultra refinadas que se ve moi ben, levalos para a casa e mentras están quentes son extremadamente sabrosos, ademais. Pero, en canto que pasa un día ou dous, podes matar a paus perfectamente con ides un can, porque, en fin, é durísimo, desconxela moi mal, porque procede de masas xa congeladas, e dá, ademais, despois a veces incluso é difícil de humedecelo para darlle as pitas ou cosas parecidas, forma como unha capa cementosa, etc. Unha costra. E, por tanto, estamos vendo como competimos con produtos artesanos de alta calidade frente a outros refinados, industriales de moi baixa calidade, que non son capaces de ser confrontados no mercado. Explicación moi pedagóxica. Lalo. É que esta explicación que acaba de dar Antonio Zoritiño vai ao miolo da cuestión, porque aínda que na cadea alimentaria... Nunca millor ao miolo. Mellor dito? Sí. O miolo non é... Sí, pois foi inocente, non foi buscado. Pero en outros sectores da cadea alimentaria sí que hai problemas de custos de produción, no pan tamén, por subiron as fariñas moitísimo, e os panadeiros tradicionais teñen que cargar con parte dese custo para non repercutirlle todo aos consumidores, porque se o fan corren o risco de aumentar o peligro que xa convive con eles, que é o de competir con outro tipo de produtos de moi inferior categoría e de dudosa salubridade. Eu tuve a oportunidade de ver hai uns anos un estudio feito por investigadores contrastados sobre ese tipo de produtos, e asustaba. O que pasa é que a mercadotecnia pode con todo, e despois ainda hai outro problema, os produtores tradicionales de Ourense, que son, eu creo, os millores de España, teñen ainda outra pequena guerra, e é contra a competencia desleal fora da xa dita, que en Madrid, en Salamanca e en Canarias, polo menos que eu saiba, hai sitios nos que se vende pan galego que non o é. E houve incluso un gran fabricante de pan que creo que quebrou, ou que xa non está tal, que non estaba aquí en Ourense, estaba en Lugo. Estuvo durante moito tempo pelexando en instancias oficiales para que lle concederan o marchamo de pan tradicional para ese pan preconxelado que quería vender a gran escala en Canarias. O sea, como pan galego artesanal. Aí eu creo que tamén hai sobre a competencia, é dicir, eu creo que tanto no pan como en outros artigos sabemos distinguir. O que ocurre é que a perda de poder adquisitivo que padecemos de diferente medida, pero que padecemos todas, tamén implica na capacidade
de o mellor ter que ir o máis barato, aínda que non seña o máis sano. De feito, un problema, bueno, eso está hiperdemostrado, de sanidade, no? Bueno, pues donde máis comida basura se consume é en aquelas zonas máis deprimidas, porque é moito máis barato. Non se pode escoller carne de primeira calidade, non se pode escoller por razóns económicas, por razóns de poder adquisitivo, entre un pan mellor de outro. Entonces non é xa por elección voluntaria, é por elección condicionada, non? No do pan a diferencia económica non é, porque en moitos casos é igual. É que o pan hai non é igual, unha devaluación, unha exixencia xeral que, bueno, pasa por produtos que son sucedáneos. Muy bien, bueno, quiero plantear otro asunto a colación de una cuestión que publicaba ayer el periódico y que recoge hoy en términos de reacciones, y es por una parte una nueva denuncia a la que tiene que hacer frente el alcalde de Ourense, Gonzalo Pérez Jácome, y otra cuestión también, y es que siguen avanzando las semanas, ya los meses, y poco o nada se sabe de las denuncias planteadas, por ejemplo, por el Bloque Nacionalista Galego, por el Partido Popular y por el PSDG-PSOE en mayo del año pasado en relación, pues, a los famosos audios difundidos por el periódico La Región. Han pasado 10 meses, o a punto están de pasar 10 meses, y nada se sabe de todo ese procedimiento. Aprovechando que también Yago está aquí en su condición de representante político, que lo es, tiene también la particularidad de ser un profesional del derecho, y probablemente nos pueda ayudar a entender un poquito más cuál es el procedimiento, o cuál es la situación que justificaría, Yago, que 10 meses después no se sepa absolutamente nada de las investigaciones sobre el contenido de los audios y demás, independientemente de que puedes opinar también, faltaría más, de la nueva denuncia que está ahí encima de la mesa. Bueno, varias cosas. Hai unha denuncia despois formalizada e convertida en querela por nós, non? Era por a multa, non? Por as presuntas falsidades na tramitación e na identificación dun conductor dunha multa ao alcalde. Esa sí está en vía judicial, sí está tramitándose, e dende Ourense, dende Ourense acordouse a inhibición aos xulgados de Vigo, que son os que continuarán a coa causa, non? O resto das denuncias foron formalizadas en Fiscalía, e, por tanto, en Fiscalía, ao non existir a posibilidade de personarse, por tanto, ter coñecemento desas investigacións que se estean realizando da Fiscalía, pois non podemos ou non sabemos máis do que pode saber o resto, non? O certo é que a acumulación de traballo en Fiscalía pois fai que non señan o áxil que debería ser, pero imagino que estarán traballando, non? E, bueno, pois que en algún momento haberá unha de dúas decisións, ou formalizar querella no xulgado por parte de Fiscalía, ou ben acordar o arquivo da causa e que os interesados pois podan ir eles pola súa conta ao xulgado, non? Pero de momento nada se sabe. Si teño a idea, pero non podería incluso precisar que algúns actos de investigación e de instrucción si se fixeron, non? Pero non sei máis. Bueno, 10 meses son, por lo tanto, un período de tempo normal ou excesivo, baixo o teu punto de vista? A mí me parece, con carácter xeral, non nos casos concretos da Fiscalía de Ourense, pero sí me parece un tempo máis que razonable, non? Vale. Bueno, vamos a hacer ahora la pausa para la publicidad. Escuchamos también lo que tienen que decir sobre esto y otros asuntos, evidentemente, Antonio Toritiño y también Lalo Pavón. Hasta ahora.
Segunda parte del programa, está hoy con nosotros Yago Tavares, Antonio Troitiño y también Lalo Pavón. Le preguntaba a Yago y ya respondió al final de la primera parte sobre, bueno, que lleva 10 meses en manos de la Fiscalía la investigación sobre los famosos audios de Gonzalo Pérez Jácome. También hay que recordar que hay una nueva denuncia, en este caso presentada por sus ex compañeros de grupo político Democracia Ourensana. Pido opinión también ahora a Antonio y también a Lalo, faltaría más. Antonio. Despois de escutar a Yago, quedoume un pouco máis preocupado do que estaba antes. Xa viña preocupado da casa. Pero pareceume como unha corriente escasa de sangre nas venas. Quería facer unha pregunta, Yago. É dicir, un particular pode formular unha denuncia no xulgado ou ten necesariamente que facela a través de Fiscalía? Bueno, dúas cousas, xa que preguntas vou a responder sobre outras cousas. Non, podes facer en Fiscalía e de alguma maneira confires ou confías en que Fiscalía seña que continúe e insta acción penal no xulgado, ou podes directamente ir ao xulgado. Ou incluso podes facer primeiro unha cousa, se Fiscalía decide non continuar con esa acción, podes tú dirixirte por os teus propios medios ao xulgado de instrucción, ao xulgado de garda, e finalmente o xulgado de instrucción. Podes as dúas cousas. Pero de todas maneiras tamén hai outra cousa, que en todo isto que estamos vivindo, de Coldos, de Jácomes e de tal, unha cousa é responsabilidade penal, insisto, e outra cousa é responsabilidade política. E eu, bueno, que teño as dúas facetas, creo que a sociedade e nós mesmos non podemos deixar valeirar de contido a responsabilidade política. Pero claro, eso non estaba plantexado, en términos xurídicos, porque onde eu facía a pregunta de si é normal que 10 meses despois, é dicir, independentemente das responsabilidades políticas, que se ve que non se asumiron. Neste caso, que non se asumen, que non se exixen, e que incluso despois de todo isto hai quen axuda que seña investido alcalde. Bueno, estaba en el uso da palabra. A pregunta aparentemente inocente que formulei non derivaba do descoñecemento, senón de que quería que se evidenciase que se pode acudir indistintamente á Fiscalía ou directamente ao xulgado a formular denuncia. Dito isto, quero tamén dicir outra cousa. Se alguén abriga a esperanza remota, absolutamente remota, de que por vía de responsabilidade política alguén diferencie desde o Concello de Ourense esa responsabilidade política da penal, está absolutamente equivocado. É dicir, abrigar solo a sospeita de que o alcalde de Ourense pode asumir como responsabilidade política calquera cousa que se lle impute, é dicir, unha vez que os tribunales se pronuncien mentras a condena non sea firme, evidentemente non vai renunciar jamais á súa responsabilidade. Por tanto, olvidádevos desa cuestión. E a seguinte, a pregunta é, que máis ten que pasar no Concello de Ourense para que as forzas políticas da oposición cheguedes á certeza, á conclusión de actuar formulando denuncia nos xulgados? É dicir, acoso a unha policía, acoso a un, no caso do interventor, presunto acoso, porque non hai sentencia sobre esta cuestión aínda, a tesorera cesada, os funcionarios... Porque este químico? Sí, os funcionarios todos na situación que están, realmente estou absolutamente desolado. É dicir, eu teño a sensación de que no Concello de Ourense teño a sensación de que no Concello de Ourense hai unha responsabilidade de aprobación e outros actores que non están, non existen e, por tanto, todo o que suceda, bendito sea Dios, incluídos os funcionarios que non toman corpo todos xuntos para parar esta situación. É dicir, hai funcionarios que están vivindo un auténtico calvario. É dicir, hai funcionarios que foron cesados das súas funcións, hai funcionarios que foron trasladados de un modo arbitrario de un sitio para outro, etc., etc., e mentras tanto, casi prefiero xa deixalo, mentras tanto as forzas políticas que están na oposición pasaban por ali e dixeron que se non se chove, mañá parece que tamén vai chover máis, etc. En fin, a mí parece absolutamente inenarrable o que está a suceder. Un momentillo. Sí. Lalo. A ver,
A min, respondendo á pregunta inicial, non me parece normal. O sea, pero para nada. Pero xa non estes feitos, senón outros anteriores e outros anteriores. Estamos sin resposta no Entroido, houbo denuncia, pedíanse medidas cautelarísimas por a urxencia do que se ventilaba. A súa señoría non estimou oportuno tal, e veu dicindo que o que facía este señor eran unhas cuantas falcatruadas e que tal, pero bueno, tampouco era para rasgarse as vestiduras. Bueno, pois esa é a situación. Eu teño pouca fe neste asunto. E probablemente a miña tendencia a ese agnosticismo me impida ver ben a realidade. Pero eu espero moi pouco das instancias judiciales. E non só eso, cando algunha vez en estos ámbitos e términos se teñen pronunciado, pois casi era mellor que non o hubieran feito. Bueno, varias cosas. A primeira, bueno, moito tempo que levo vindo por aquí, insisto, para min é importantísimo el que o concepto de responsabilidade política exista. E importantísimo en todas as instancias. Por exemplo, volvemos ao que está máis a nivel estatal do de Ábalos. Ábalos pode non ter responsabilidade penal, pero responsabilidade política sí, e por tanto debería dimitir. E aquí tamén existen responsabilidades políticas que se deben de exixir, pero ese concepto non existe. Quen é o Ábalos nesta situación? Non existe. Non, eu falo do concepto de responsabilidade política. Ben, e despois... Sí, Iago, pero nós que somos cidadáns, eu polo menos que son cidadán, que non teño responsabilidade política ninguna, non podo asumir ninguna nese caso, que non voto, que é onde podía eu incurrir en algunha responsabilidade, merecemos eses ciudadanos unha reparación do daño que se está causando a cidadanía. Temos a responsabilidade de ser didácticos, porque se non parece que se non hai condena penal non pasa nada, e si pasan cosas porque hai cosas que están mal feitas, e aquí hai cosas que son moi graves, e desde logo despois hai outras que son moi significativas. Despois de todos estes audios que todos podemos escoitar, non sei se manipulados por inteligencia artificial ou unha cosa así, pero parece bastante claro que a voz era... Aí tengo que intervenir. Perdón. Aí tengo que intervenir. No, déixame terminar. Claro. Pero parece que era bastante clara e diáfana a voz e as frases que se escoitaban de mellor pegar un palo grande de 800.000. Despois deso houve eleccións. Despois deso houve 18.000 persoas. Despois deso houve quen respaldou para que fora investido alcalde. E despois, claro, di Antonio, pois aillemos de todo o Concello de Ourense e que tres forzas que persiguen intereses diferentes, que uns se pasaron a vida chamando etarras aos outros, que se poñan de acordo. Vamos a ver, hai que buscar un máximo común denominador. É máis importante o prurito personal que os intereses colectivos. A mí que me chamen etarra non vai no meu prurito, non sei, no teu caso, a imputación de delitos graves si é unha cuestión de prurito. A mí non. É dicir, claro, depende do valor da honestidade que teña cada quen. Empeza a pasarme ao bando de troitiño, estou preocupado. En todo caso, veso moi complicado porque hai que ver para qué. E sobre todo tamén hai que ver o respaldo que este señor tivo. E despois as posibilidades de confluencias e de acordos. E despois de viabilidade no Concello. A mí me parece moi ben... Estás dicindo que temos que respetar a ilegalidade. Chegar a acordos para evitar a corrupción en todos os niveis. Concello, Diputación, Xunta e Estado. Mira, vamos. Temos que respetar a ilegalidade. Vamos a ver. É dicir, eu hai cousas que me ofenderon un día na calle do paseo falando co candidato do Bloque e agora oféndenme aquí. É dicir, que a min me veñas dicindo que hai 18.000 ciudadanos que le votaron e, por tanto, é legítimo que nosotros nos inhibamos, miremos para outro lado e que gobierne. A primeira parte dicen, a segunda non. A segunda é de facto, porque o que sí é certo é que uns e outros, uns por acción e outros por omisión, non fixestes nada para evitalo. Pero eu non só me referín a eso, senón que referínme á acción por vía penal, porque estou farto de estar escoitando, Iago, o tema de la responsabilidade política. Pero a responsabilidade política recae na conciencia de cada un, ou a ten ou non a ten.
E se alguén espera que se asuma responsabilidade política no Concello de Ourense, de verdad que está pensando que no mes de agosto o normal é que faga 4 ou 5 grados. É dicir, eso non hai ningunha posibilidade de que no Concello de Ourense se asuma responsabilidade política. Eu do que estaba a falar é de que hai necesidade de actuar por vía xurisdiccional cando se ten coñecemento de situacións como as que se teñen coñecemento no Concello de Ourense e de outras das que se non te descoñecemento, e non me refiro a ti, evidentemente, sábelo, refírome aos partidos que están ali, se non hai coñecemento é porque non hai voluntade de traballo para verificar que é o que está a suceder no Concello de Ourense. Sí, digo con total e absoluta convicción. E digo, ademais, que é tempo de actuar, e hai unha actuación política que se pode levar a cabo, que é esa que deberían de primar os intereses de Ourense por encima dos intereses de partidos, e hai outra que é a acción xurisdiccional. A eso era o que me quería referir. Bueno, e non fai falta traballar tanto nin investigar tanto, porque eso está xa polos xulgados. Hai unha situación que se está dando dende hai anos, que é que a asignación aos grupos políticos, no caso de Democracia Ourensana, se utiliza para pagarlle facturas ao xefe desa empresa, que Democracia Ourensana é unha empresa, para pagarlle facturas que presenta por parte da súa televisión. Hombre, perdón, que o alcalde cobre facturas que lle presenta o Concello, está ben, facturarlle, aparte de cobrar o seu soldo, presentalle facturas e cobra. Bueno, pois estará ben eso, non? Bueno, eu creo que hai diferentes planos, non? Isto ademais rebasa os 10 meses nos xulgados, e agora volve a haber unha segunda denuncia. Non sei se sobre eso xa existiu unha denuncia fiscal, unha querella fiscal e un pronunciamento judicial sobre ese particular, non? Pero en todo caso, claro, bueno, aquí debe de ser por a dupla condición, pero os responsables políticos, as organizacións políticas teñen que facer política. E para min, en casos extremos, se poden recurrir aos xulgados, pero non é a vía da actividade política ordinaria. Pero entón quen ten que ir? Eu? Ten que, bueno, outro día pasamos sobre as legitimacións, pero, bueno, só en casos extremos as organizacións políticas deben de instar as accións judiciais, en casos extremos. E nós, en casos extremos... Non, Iago. E nós, en casos extremos, así o fixemos. As organizacións políticas teñen que resolver os problemas aos cidadáns. Que ocorre? Que, por exemplo, as organizacións sindicais, hai varias no Concello, si son as máis acaídas para representar e denunciar os intereses e as vulneracións dos dereitos dos traballadores. Bueno, a parte dos propios traballadores. E nós fixemos políticamente que o que nos corresponde, e incluso nos casos extremos, que deben de ser nos casos extremos, judicializando que é actividade política. Pero nós non podemos entender que as decisións políticas as teñen que acabar tomando xueces, que acabar con Jácome teña que ser unha decisión judicial, non, ten que ser unha decisión electoral, e despois claro que hai responsabilidades, e o Bloque non fixo alcalde este señor, Vamos a ver, Iago, non estamos nun debate político. Cando un funcionario público... Si vamos a un debate judicial ou xurídico, entonces o plano é diferente. Cando un funcionario público esa condición adquírena os concelleiros do Concello de Ourense no desempeño da súa función á hora de exercer funcións jurisdiccionales, ten coñecemento de ilícitos, ten a obriga, que non só o dereito, a poñer eses feitos en coñecemento da xusticia. E por outro lado, é dicir, descargar e decir que os sindicatos son os máis acaídos para levar a cabo esa función e inhibirse dela dende unha forza política con representación, descargala, descargala. Non sei se é dicir que só facemos oposición política, vouche recordar que da túa formación pasaron por o xulgado todos os concelleiros que formaron parte dunha corporación porque alguén os levou ao xulgado. De acordo? Mentras tanto, vos seguide facendo política. Pero vamos a ver, en primer lugar, non é certo que isto se pase por alto, non. Se denunciou políticamente, mesmo nós o denunciamos
en Fiscalía o denunciamos, creo que fomos os únicos, no xulgado. Por tanto, ao Bloque, que é o que parece que pretendes diferir esa responsabilidade, eu creo que en eso... A todos. Bueno, pues non todos somos iguais, non todos somos iguais, ni siquiera todos os que estamos aquí. O sea que en eso, home, non digo que se nos recoñeza, porque eso sería moito pedir, pero desde logo sí que existe actividade en todos esos planos, non? E desde logo, claro, si o que pretendes non é, como dixeches, facer un debate político, sino xurídico, eu creo que os argumentos que dices non son os correctos. Para concluir. Sí, pois para concluir. Eu creía que os políticos estaban para representar aos cidadáns e resolverlle os seus dudas, os seus retos e os seus problemas. Si eso temos que resolver nós individualmente, pois habrá que variar entonces o concepto da política, Iago. Bueno, solamente una cuestión, Iago. Perdona que antes que te interrumpí, sobre lo de la autoría de los audios. El periódico ha hecho en ese sentido periodismo de libro. O sea, de libro. Le llega un material, lo autentifica, lo contrasta, lo estudia, lo analiza y lo publica. No le corresponden al periódico responsabilidades judiciales más que si la justicia le llama a ir allí. ¿Usted qué quiere? Pues a lo que... Sobre la autoría, no te quepa la menor duda. Sobre las consecuencias... O Casteño. Bueno, no, es que como dijiste que si fuera manipulado por inteligencia artificial... Porque eso fue lo que dijo... No, pero yo ya te dije que me apetecía decir más pronto que tarde que eso no es así. Por si hubiera alguna duda, la tengo que despejar, porque creo que es obligación profesional mía y compromiso, además, con esta casa. De las consecuencias que eso puede tener, la Administración de Justicia tiene sus tiempos y tiene sus argumentos que sin duda alguna los pondrá encima de la mesa. Tarde, probablemente, pero estoy seguro que los pondrá. Ahora, ten muy claro, tú, el resto y quienes nos ven, que quien dice lo que dice es el que todo el mundo estamos pensando. El que dice lo que dice en esos audios no es otro más que el que lo dice. No es otro. Y a quien se lo dice y el contenido de lo que dice es quien estamos todos pensando. Que a partir de ahí, después sus señorías digan esto a la basura, pues no lo sé. Pero bueno, efectivamente, quen introduciu esa tal foi el mesmo, que por suposto ten dereito procesal, que é do que estamos falando, ten dereito a decilo. Gracias, Iago. Hasta la próxima. Hasta la próxima. Un placer, Antonio. Muy buena tarde. Gracias, Lalo. Hasta la próxima. Sí. Y a todos ustedes, buen fin de semana. Volvemos el lunes. Que tengan una feliz jornada y pasen buen sábado y domingo.